La propuesta por la que se permitirá modificar el planeamiento urbanístico en la zona en la que está prevista la construcción de la infraestructura sanitaria fue aprobada con los votos de los ediles del PSOE, PP y Benega. Os veciños e as veciñas do Couto, de Vista Fermosa e dos barrios próximos queren un centro de saúde e o levan pedindo, xa digo, desde hai 8 anos. E non pode ser que agora, pola incompresión de uns, pola interés electoral de outros, isto quede todavía en suspenso. Non sabemos se haberá máis percorrido judicial desta decisión, pero hoxe, con responsabilidade ante eses veciños, o Grupo Municipal do Benegán vai votar a favor. Unha vez máis estamos diante dunha mostra máis que obxectiva cal é que o Partido Popular está gobernando de facto este concello. E lle vai sacar unha vez máis as castañas do lume a este goberno minoritario, ineficiente e con deixadez de funcións nun proxecto estratégico. Creo que estamos aquí hoxe é arranxando un problema entre todos e, dende logo, quero volver a agradecer aos portavoces e tamén á Xunta de Galicia, aos técnicos de urbanismo da Xunta de Galicia e ao seu vicepresidente por a súa colaboración. Ojalá este problema este arranxado e podan os veciños disfrutar pronto dese centro de saúde. Minutos antes de finalizar el pleno, el edil de Democracia Ourensana, Pérez Jácome, protagonizó un nuevo capítulo, abandonando el salón de plenos alegando que tenía que abrir su establecimiento.